Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Grazas por seguir un día máis o Faladoiro, que empeza esta semana a nova temporada cos tertulianos habituais e con algunhas fichaxes novas que iremos incorporando progresivamente ás nosas tertulias. Bueno, o que toca neste momento é, por suposto, analizar como comeza o curso político e a noticia hoxe é a decisión do Goberno de retirar a reforma da lei do aborto e a dimisión do ministro de Xustiza, Alberto Ruiz Gallardón. Retírase esa reforma, pero sí haberá un cambio. As mozas de 16 e 17 anos que queiran interrumpir o seu embarazo terán que contar co consentimento dos seus pais. Bueno, falaremos, por suposto, na tertulia de toda esta cuestión e a dimisión de Gallardón, que nos collía hoxe por sorpresa, aínda que xa se viña falando moito dela. Outro gran tema do que temos que falar, por suposto, é a consulta soberanista do 9 de novembro en Cataluña. O presidente Artur Mas asinará esta semana, quizáis nas vindeiras horas, o decreto polo que se vai convocar esa consulta, e hoxe dicía que polo momento desbota un adianto electoral. Falando de eleccións, estamos xa en pleno debate sobre as candidaturas de cara ás eleccións municipais do ano que ven. Estáse falando hoxe do que apuntaba onte Pablo Iglesias, o líder de Podemos, no sentido de que Podemos non debería presentarse a eses comicios. Veremos que opinan os nosos tertulianos. En clave galega, hoxe a noticia é que o debate do Estado de Autonomía se celebrará o 7, 8 e 9 de outubro. Son moitas cuestións, xa ven, as que temos que comentar hoxe na tertulia, pero para nós o primeiro é o que pasa na nosa cidade, así que falaremos tamén de como están as cousas en Santiago. Onte o alcalde Agustín Hernández facía balance dos 2 meses e medio que leva no cargo. Dicía que se está traballando con total normalidade, que o Concello ten o apoio da Xunta, do Goberno e da Deputación para acometer moitas obras, e que dende 8 de xullo concretáronse investimentos por valor de 20 millóns de euros. Bueno, estas son as cuestións das que toca falar, e connosco están para facelo dous catedráticos da Universidade de Santiago: Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública. Que tal, Luís? Benvido unha vez máis. Marcelino Agís, catedrático de Filosofía. Que tal, Marcelino? Benvido, un placer, como sempre. E a historiadora Encarna Otero. Que tal, Encarna? Benvida tamén. Bueno, pois propoñíamos hoxe moitos temas e algún que se foi sumando, como a dimisión de Gallardón. Empezamos, se vos parece, polo máis próximo, a situación na nosa cidade despois de tantos sobresaltos no que levamos de legislatura. Digo, alcalde Agustín Hernández, que estamos xa en outra etapa, que se traballa con normalidade, que hai moitas obras importantes que estarán en marcha nos vindeiros meses. A cidade terá tamén orzamentos, así que, bueno, vos pedirei unha reflexión sobre como vedes o goberno municipal. E falaremos tamén, temos que falar tamén de como están as cousas na oposición. Están no PSOE preparando as súas primarias para elixir o candidato á alcaldía. Hoxe publicábase en el Correo Gallego que Xaime Barreiro, amigo deste programa e colaborador do Faladoiro, descártase como alcaldable. Haberá primarias noutras formacións, por exemplo, o Compromiso por Galicia, e hai moito por decidir. Non sabemos que vai pasar con Esquerda Unida, con Anova, con Podemos, co Bloque Nacionalista Galego, así que, bueno, empezamos por aí, se vos parece, e se vos parece por Encarna, porque na última tertulia lembraba Encarna que estabas moi crítica co goberno municipal, non? E falabas de parálise, vías a cidade paralizada, non? Non sei se mudaches a túa percepción logo do Brán. Pois a verdade é que o que vexo é que, en términos ordinarios, non, mudou o talante, pero non o fondo. Mudou o talante, é dicir, o Concello, a pesar de que moitos dos cargos do goberno non son electos, son postos a dedo, apoiándose na lei de grandes cidades, pero, e sobre todo, nunha situación legislativa moi específica para o País Vasco, non son electos, non son democráticos, pero é verdad que cambiou o talante. Se fala coa xente, se ten educación, pero eu si, por poñer un símil, poñería un símil en que o día a día da cidade non mudou,
onde está a Brigada de Parques e Xardín, onde está a Brigada de Vías e Obras, onde está a Policía Municipal, onde está a boa xestión, eficaz xestión que tiña esta cidade. Eu son máis de cousas pequenas que de cousas grandes. As cousas grandes se anuncian, pero non se van a facer en 8 meses. Se anuncian, non? E eu pondría un símil. Fixadevos, a Porta Faxeira se privatizou a través da ocupación dun espacio público que agora ponse a Luga. Ese é un símbolo para min de como esta cidade se deteriorou a tal nivel que hasta se deteriorou para nada. A ti a terraza cuberta esa deuche os pelos de punta, non? Ou que? No, porque eu creo que hai moitos sitios da cidade que están privatizados, con concesión por 5 anos. E iso non pode ser. Eso, ademais de ensuciar, daña a cidadanía, porque só te podes sentar pagando. Entón, para min é un símil. E cando recuperemos a cidade como zona de uso común, pois eu creo que nese momento poderemos falar do que Santiago ten que ser, non? No futuro. Unha cidade de convivencia, unha cidade democrática, unha cidade... Porque o resto se anuncia, pero os anuncios pois non son feitos. Eu me gusta máis basearme nos feitos. E logo, na miña experiencia, o día a día é moi importante. A administración non se mudou e temos 700.000 euros o ano de cargos a dedo, nomeados, e, polo tanto, eu voto moitísimo de menos estes servicios municipales que eu non os vexo. E por eso ocurren cousas que non quero citar aquí porque esa vida son da cidadanía como ocurren. Porque o día a día ten que funcionar ben cuidando de que funcione ben. Bueno, en Encarna ve un cambio nas formas, pero non no fondo. A ver, Marcelino, que tamén se patea así entre aspas a cidade todos os días, en moto, en bici ou andando ou en coche, non? Un pouco de todo. En coche non. Agás en coche bueno, sí, e ben que faz. Sí que ando bastante por Santiago. Bueno, pois nós tivemos vacacións no mes de agosto, os profesores, e o certo é que non deixei de pensar en 2 cargos que estaban recén estrenados, que era o reitor da Universidade, Juan Manuel Viaño, e o alcalde da cidade de Santiago de Compostela, porque me temo que nos 2 casos, se cadra un pouco máis no caso do alcalde, pero creo que en ambos casos, pois nin tiveron vacacións e tiveron que afrontar unha tarea que polo que fomos seguindo polos medios de comunicación, en particular a prensa, pois foi bastante activa e de bastante traballo. Eu aprecio desde logo o cambio que apunta Encarna, pero tamén aprecio un pouco máis de dinamismo. Quizáis pois non hai que esquecer ou non, vamos, temos que ser moi conscientes de que as eleccións municipais están ás portas a poucos meses e en consecuencia, pois bueno, un equipo que pretenda concurrir a estas eleccións non lle queda outra que demostrar esa actividade ou casi hiperactividade, pero en realidad, bueno, no que eu percibo e tamén en feitos que tiveron que ver con cousas e aspectos persoais, estou realmente pois gratamente sorprendido. Eu, por exemplo, desde o Foro Galicia Milenio presentamos un libro, fixados a coincidencia, o mismo día que o alcalde tomou posesión. Eu mandei convite á alcaldía para que estivesen no acto. Pensando que non estaría, non? O mellor pensando que non habría novo alcalde e que se o habría non estaría. Bueno, pois tomou posesión pola mañán e á tarde estaba no Pazo de Fonseca presentando o libro. É dicir, que é un xesto, penso que para a cultura, para a universidade, que é un dos aspectos fortes da cidade de Santiago de Compostela. Velo volcado, queres dicir, non? Que eu o vexo entregado, non? Isto é unha anécdota, por suposto, que non fai categoría, pero demostra que se tomou desde o primeiro día, desde a primeira hora moi en serio, de estar coa cidade ou estar coas asociacións. Este libro presentaba o Foro Galicia Milenio, que en definitiva é unha asociación cultural. E, en fin, que eu que aprecio simplemente coa lectura da prensa ou escoitando a xente pola rúa e demais, non? Que é unha persona entregada e ten pois experiencia de xestión, co cual pois os temas que teñen que ver co diálogo coa autonomía, fundamentalmente onde ele estivo exercendo un cargo de responsabilidade ou con outras administracións, pois véselle que o fai con comodidade, non? Bueno, non concordan na análise Encarna e Marcelino, algunha pequena cuestión só. Ti, Luís, que che parece? Como ves? Casi non me quedan xa calificativos, pero eu concordo moito en que Santiago ven dunha situación infelizmente excepcional, porque realmente o que pasou aquí, por as razóns que foron, non?
pois era algo que a cidadanía nos tiña bastante sorprendido. Desacougada tamén, non? Desacougada, non? E que eso se tiña que traducir, por máis que os que estiveran ali puxeran a maior vontade, en que as cousas non se podían xestionar cando a cabeza ten que estar ocupada en tantas outras cousas. Agustín, eu creo que é unha persoa non só de talantes, non que é unha persoa que na súa responsabilidade sempre tuvo unha capacidade técnica e unha capacidade de traballo importante. Nese senso, é unha mágoa que teña tan pouco tempo para demostrar que realmente as cousas se poden facer de outra maneira. El nunca debeu pensar, isto é unha maneira de facer hipótesis, non? Que indo de pecha cancelas nunha lista iba a acabar de alcalde da capital de Galicia, non? Por eso, non? E, bueno, pois, o que pasa é que, bueno, temos aí xa as eleccións en portas, pero polo menos dá a impresión, ahora mesmo, que así por riba, que hai unha persoa que está ao frente, non? O que pasa é que eu creo que hai que recuperar, é dicir, tede razón, eu creo que ademais Agustín e moita xente da súa equipa, porque nós desde a plataforma de Galeras nos reunimos con eles, non? E cambiaron completamente as cousas, mudaron, non? Mais é verdade que esta cidade necesitaba unha cirurxía de fondo, porque foi moi grave o que lle ocurriu. Foi moi grave o que lle ocurriu, moi grave. Para a capital de Galiza foi moi grave, foi gravísimo, porque ademais Santiago é un símbolo. É Patrimonio da Humanidade, foi Cidade Europea da Cultura, é capital de Galiza, é dicir, hai que decirlo, é a porta de entrada a Galiza e temos responsabilidade e obriga de cumplir esa función. Entón, eu creo que de un concello que tiña un sistema de traballo determinado, de repente en 3 anos todo mudou. Estou pensando no consorcio, estou pensando, decir, en cantidad de organismos. Dime a min que fixen o plan estratégico. Por eso te digo, e entonces plan estratégico para que? Eu creo que hai cuestións de fondo, por exemplo, hai cuestións de fondo que, aparte da xestión ordinaria e a vida da cidade ordinaria, que había que recuperar o tema do emprego, o tema da vivenda, todo eso, todos eses temas, o tema de toda esa actividade, todos eses baixos pechados de se aluga, se vende, xa sei que incide a lei de alugueres que mudou, pero o Concello e o consorcio teñen que ser un elemento dinamizador. Dinamizador. É unha especie de anestesia, que é o camiño, que non fai máis que botar xente, e parece que a cousa vai sola. Pero, Luís, e non vai sola. Pero non se pode deixar a mau, non se lle pode deixar a cidade a sectores privados, non se pode. E iso tamén hai que recuperalo, porque hai sectores que realmente nestes 3 anos ocuparon a cidade, non colaboraron coa cidade. Teñen que cooperar, son moi importantes. Por lo tanto, mira, me quitaste esa palabra da boca, hai que recuperar o sistema de cooperación política, cooperación económica, cooperación institucional. E eso estaba moi estragado. E logo cooperación co personal municipal na vida de todos os días, que é o que fai unha cidade agradable e vivible. E ver con que pasión fala de se ve que sí. No, soy pasado. Non esperaba menos. Soy quero a Santiago, soy cariño. De todos os xeitos, falamos das eleccións para as que faltan 8 meses e dicía unha presentación que está un pouco todo por decidir, non? Porque sabemos que hai as sorpresas. Agustín Grande será o candidato á alcaldía polo Partido Popular, non sabemos con quen se terá que medir, non? Nesas eleccións. E quero pedirvos tamén unha reflexión sobre como vedes as forzas da oposición, as que están no Concello e as que aspiran a estar, que son varias, non? A cousa preséntase moi interesante políticamente falando, vai nos dar para tertulias interesantes de especulacións, non? Porque nos quedan meses de estar especulando moito sobre nomes, porque xa se está a facer, por exemplo, no Partido Socialista, non? Hoxe sabemos que Xaime Barreiro, Chuspe Barreiro, para os amigos non se vai presentar esas primarias do Partido Socialista, aínda que sería, creo eu, será porque lle quero ben un gran candidato e un gran alcalde, non? Ocórraseme pensar. Bueno, como vedes as forzas da oposición? A ver, Marcelino, Partido Socialista, BNG, a Nova, Podemos, Esquerda Unida, que pasará con AGE? Bueno, en primeiro lugar coincido contigo en que Xaime Barreiro sería un magnífico candidato. Sen desmerecer os que se presentan ás primarias, Mercedes Rosón e Paco Reyes, cuidado. Sen desmerecer, pero, bueno, trato máis por razón de traballo e de coincidir en distintos lugares con Xaime, e creo que sería un bo candidato. Estive non hai moitos días con el e el pois confesoume que non, despois fixo público, pero en todo caso un partido que nunca lle sobran persoas cualificadas. Bueno, debería o mellor reconsiderar o partido e el
esta decisión, porque, en fin, non sería mal candidato. E, polo demais, pois xa é un pouco sintomático que a non moitos meses das eleccións municipais este a oposición aínda cos debates de elixir un candidato. Ben é certo que tanto Mercedes como Francisco Reyes están dentro do Concello, non? Pero hai aí dentro do partido unha tirantez que eu creo que non beneficia, mentres que Agustín Hernández, pois de alguna forma, aínda que está gobernando, está facendo xa a súa precampaña. E nunha época na que as campañas electorais eu creo que duran a legislatura inteira, empezan o primeiro día e acaban os 4 anos, pois mira, xa leva uns tantos, non? O que aprecio na oposición, falando en termos xerais, é eso, é a incógnita de non saber quen van ser os cabezas de lista e, por outra parte, pois, as inevitables tiranteces e liortas ou loitas que se produce cando teñen que concurrir en primarias ou ten que haber unha designación do candidato ou candidata, non? Por lo tanto, vexo que nesto sí que o Partido Popular pode ter certa ventaxa. Certa ventaxa, Amalia, pois, o que pasou na legislatura. Luís, ti concordas que pode ter o PP certa ventaxa? Na legislatura podía, para alguén pouco avezado nas cousas políticas como a min, pensar que era terra queimada, non? Pero, bueno, ao final reconduciron eso e, bueno, teñen parece que un mellor horizonte do que se podía albiscar meses atrás. A verdade é que, polo que acabas de dicir, mencionando as distintas forzas políticas, hai un abano de posibilidades moi amplo. A mí o que me chama a atención, aparte de que no Partido Socialista estén a vivir unha mudanza na lideranza, non? Tanto ao nivel estatal como ao nivel de Galicia, etc., é o traballo dos portavoces, non? Porque os que están aí, supoño que tamén, por lo menos algúns, bueno, eu estou aquí dando a cara. E agora tamén quero, non? E de repente ven que se lle moven todo debaixo, en fin, non sei, iso é unha cousa que haberá que ver, pero son os partidos que teñen que decidir. En calquera caso, supoño que os partidos tradicionais, por chamarlle así, terán tomado nota de como hai outras forzas que, aunque non se presenten, algún din que non se presentan, isto estáse movendo con uns cidadáns que están moi enfadados. É que, ao mellor, pois, dan algunha sorpresa, porque, ás veces, os partidos estos convencionais se lles vai a forza nas súas reorganizacións, por llamarlle, entre aspas, internas, non? E a veces esquecen de que a sociedade está fervendo, e que eso hai que lle dar resposta. Eu non sei se lle vai a dar resposta ou non, eu, de momento, non penso grandes respostas. Bueno, Encarna, ti concordas niso de que os cidadáns están enfadados, non? Ti velo entón todos os días. Sí, eu creo que, polo menos unha parte, desesperados, enfadados. Ten en conta que nunha legislatura vamos polo alcalde número 3, non? Hai que dicilo así. E logo, eu creo que tamén son novos tempos políticos, eso non o podemos obviar. Son novos tempos políticos e, sobre todo, a cidade necesita un novo proxecto de todo tipo. Primeiro, democrático e regeneracionista. Segundo, de transparencia. Terceiro, de participación e proxecto de territorio tamén. Incluso de territorio capaz de cumplir ca súa función de capital de Galiza e posición en Europa e no mundo. Eu vexo que a cidade necesita eso. Canto tempo levo sin escoitar isto? O necesita. É verdade, é como... Encarna, preséntate. No, eu xa non. É verdade. Son outras épocas, é outra xente, e eu penso nun proxecto incluso a 10 ou a 12 anos. Xa sei que as cousas van moi rápido. Ese proxecto de Santiago se rematou. E hai que pensar en outro. Entón, eu creo que tamén hai cousas, hai forzas políticas moi diferentes, e eu creo que non estaría mal que cas súas siglas, porque tamén hai que pensar que as deputacións están aí, ollo, deberían de buscar unha alternativa de cohesión, o sea, esa cooperación tamén se pode facer a nivel electoral. Eu quero poñer aquí en riba da mesa que na primeira legislatura democrática municipal estaban todas as forzas políticas na comisión de goberno, e aquilo funcionaba. Por lo tanto, é posible, entón, eso é posible, ainda que agora non nos pareza. A mí hai unha cousa que quero deixar aquí en riba da mesa. Eu coido que de empezar cambios, nas eleccións municipales estaría moi ben que empezáramos xa a falar tamén de listas abertas, porque é verdad que na vida municipal hai proxectos e hai persoas. Nos queda moi próxima a vida municipal, sobre todo en Santiago. Ao mellor en cidades moitísimo máis grandes, pero en Galiza, incluso as cidades máis grandes, que son Coruña e Vigo, e a min me gusta moito
que as persoas señan responsables tamén dos proxectos e que, ao mellor a miña experiencia mo dice, que te cruces con elas pola rúa e que te paren, este é o meu concelleiro, a miña concelleira, eu creo que iso é bom, non só para que a xente participe, sino para que te sinta próximo e te pida contas e te consulte e te diga, mira, eu creo que isto ali, porque é imposible que tú teñas toda a información. Entón, a mí estas cousas tamén me gustan e me gustaría empezar a velas na miña cidade, porque é verdad que, inda que xa vou maior, me gustaría ver algunhas cousas antes de partir deste mundo, porque partirei como todo o mundo. Entón, hai cousas que me... E eu creo que son bons momentos para... Porque, ademais, eses aspectos todos novos non sumarían, multiplicarían para que Santiago seña, de novo, unha cidade referente, como foi. Falas de cohesión entre forzas políticas, non o teño tan claro, non? Ni na esquerda, non? Porque parece que hai... Eu falo de forzas que mellor poden coincidir nun proxecto similar para a cidade, desde ópticas diferentes, cas súas siglas, que xa sei, e eu creo que a política fan partidos, a política fan partidos, os movimentos ciudadanos están para participar na sociedade, pero en democracia política fan partidos, o digo xa... Nestes tempos tan asemblearios, non? De modas... mecanismos asemblearios non tan de moda. E na vida municipal pode haber orzamentos participativos e pode haber comisións municipales de participación que as houbo en Santiago e funcionaban moi ben. Moi ben. Bueno, estábamos a falar de Podemos e, aínda que non está decidido, Pablo Iglesias, o seu líder, o seu carismático líder, vou dicir, cree que non se debería presentar a formación a esas municipais. Non sei se a vos parece que pode ser unha decisión acertada, non? Marcelino, ti? Pode que desde o punto de vista da estrategia política sexa acertada. E diso sabe Pablo Iglesias, de estrategia política. E diso sabe. Pero para min é unha actitud un pouco cobarde, porque é certo que sacou un resultado sorprendente e espectacular nas eleccións europeas. Están os ciudadanos esperando a ver que sucedería nas eleccións municipais, onde, como decía Encarna, pois é aquilo que nos toca máis de perto, non? Máis perto. E, polo tanto, eu creo que todos confiábamos en que, a tenor dos bons resultados das últimas eleccións en Europa, pois se presentase e lle ofrecese a ciudadanía, nos municipios, nos concellos, o seu proxecto. E, en todo caso, en Galicia, a verdade é que é un panorama, eu creo que incluso distinto a outros lugares de España, porque está empezando a triunfar o minifundismo a nivel de partidos políticos. Temos partidos políticos emerxentes que están buscando o seu espazo, no nacionalismo hai varios, non se ven trazas de que poidan concurrir unidos ás eleccións municipais e, polo tanto, pode ser un panorama político distinto. Antes falábamos, bueno, do desencanto ou do disgusto que ten a ciudadanía, se cadra con máis oferta electoral, pois tamén podrán ver algo distinto e podrán ter unha opción a que votar, porque, en definitiva, o que non debemos esquecer é que é o sistema que nos mesmos nos demos para poder organizarnos e gobernar unha cidade, gobernar unha vila ou gobernar unha autonomía e, polo tanto, eu creo que o peor que pode pasar é que perdamos esa fe na política e nos políticos e que volvamos a aqueles tempos en Galicia xa esquecidos de que o índice de participación nas eleccións era, bueno, escasísimo, non? Bueno, pois... Non sei, están comenzando a construir as súas estruturas tamén, eles, non? E as eleccións locais son bastante diferentes de que facer unhas eleccións europeas, onde probablemente a súa mensaxe, a súa estrutura que tiñen nese momento foi suficiente coa boa utilización que fixeron dos medios de comunicación, etc., que foi algo espectacular, non? Pero no nivel local, onde está máis o trato persoal, o coñecemento, o mellor non están tan sobre o terreno, non teñen iso tan traballado, penso eu, porque senón para min parece raro que non se queiran presentar, non? Sobre todo aproveitando esta vaga de suceso que teñen, non? A mí extrañame un pouco, non? Ti que pensas, Encarna? Eu coido que as eleccións municipales son moi particulares. Primeiro, a mí me parecen importantísimas, porque efectivamente o vemos, é dicir, aquí viste esa cidade necesita un nivel de participación inmensa, se non funciona. Se non funciona. E a proba temos nestes 3 anos, non? Ten que haber, a xente se ten que sentir implicada de diferentes formas, diferentes maneiras, e eu non sei, se Podemos ten esa capacidade de baixar
o cotidiano e elaborar proxectos que todos van a ser diferentes, porque non é o mesmo de Santiago que pode ser o de Lugo ou de Ourense. Poden coincidir, ter en común ser de Galiza, unhas certas condicións, unha realidade nacional, etc., pero logo hai particularidades moi grandes nas eleccións municipales e problemáticas diferentes e entonces o mellor non sei o que pensará a xente, porque unha cousa é o que dice Pablo Iglesias e outra cousa é o que dice a xente que simpatiza e votou este movimento, que é outra cousa, non? Entonces eu non o sei. Non sei realmente. E crees que se realmente pode ver decepcionada, non? Non o sei, porque, bueno, tamén é verdad que en política para poder votar, ilusionar, e iso que digo é o efecto que non é de suma en política, sempre é multiplicador, pois significa formar parte dun proxecto, sobre todo nas eleccións municipales, formar parte dun proxecto, e un proxecto que hai logo que xestionar, que ten moito de proxecto e moito de xestión, porque as cousas hai que resolverlas. Porque hai que ter unha idea da cidade, que moitas veces non hai. Claro, por eso. É verdade que todos os días hai que xestionar pois os buratos, a auga, tal, pero ter un proxecto onde un quere ir a medio plazo, non? ademais, tú sabes ben. E ter un certo arraigo. Eu leía que este fin de semana houve unha asamblea de Podemos nunha vila galega, calquera, non importa. Era unha dúcia de personas e estiveron falando hasta as 3 da mañán. É dicir que a imaxe que transmiten é de que aínda están verdes para ter que afrontar a xestión dunha cidade ou dunha vila, porque primeiro é un grupo que está nacendo, non hai arraigo, non hai militancia, e logo, pois, cando nunha reunión que se convoca ás 6 da tarde lle dan ás 3 da mañán, é que tamén entre eles pois non deben ter, ou ben teñen moito que falar ou non teñen as cousas moi claras. Probablemente non queren arriscar, despois do suceso que tiveron, o éxito que tiveron en Europa, non seña que agora a cousa sexa moi diferente e que no imaginario da xente, bueno, pois isto xa se está esgotando, non? Centrarse nas xerais, non? Que veñen despois, porque isto estamos continuamente unha e outra. Bueno, facemos pausa para a publicidade, porque a volta temos que falar do tema do día, a dimisión de Ruiz do ministro Gallardón, a retirada da reforma da lei do aborto, e temos tamén a cuestión catalá que temos que abordar, porque outro dos temas estrela que o vai ser das nosas tertulias e de todas, así que facemos pequeniña pausa, volvemos de contado, non marche.